Rueda anunciou que os damnificados polo excepcional episodio de incendios forestais poderán solicitar as axudas de inmediato. O Consello da Xunta tamén aprobou un aumento salarial a atención primaria e a inclusión das vacinas fronte ao herpes zóster e a meningite B para os nenos. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, anunciou oxe tras a celebración do Consello da Xunta que os danificados polo episodio excepcional de incendios forestais poderá solicitar as axudas de inmediato, tendo en conta que as ordeis airan publicadas no Diario Oficial de Galicia do Benres 29. E inmediatamente a partir do seguinte xa se poden empezar a realizar solicitudes polos danificados. Por recordar un pouco o dito xa semana pasada, o primeiro é atender aqueles que perderon as súas vivendas ou, haberon, ou as viron moi eh, moi persudicadas os nosos cálculos, a salvo de eh, comprobacións que agora serán xa moito máis exactas, vendo as peticións que as solitudes que vayamos tendo a partir do sábado, e que eh, ao redor de 50 non chega serían... Eh, eh, vamos a ver, en total hai ao redor de 130 edificacións afectadas, das cales, insisto, nos os cálculos provisionais, dos que nos van suministrando os concellos e os servizos de emergencia, é que en torno a 50, 47 serían vivendas, das cales a maioría serían segundas vivendas, e unha porcentaxe eh, ao redor do algo menos do, da terceira parte, 25% serían eh, primeiras vivendas. Eu digo, O Consello da Xunta deu oxe luz verde a un paquete de medidas retributivas e de mellora na atención primaria que se integran no Plan de Ordenación de Recursos Humanos de Atención Primaria, tras ser acordadas previamente e avaladas pola unanimidade das organizacións sindicais que integran a Mera Sectorial de Sanidade. Dirixido sobre todo a superar as dificultades que se derivan de, de, de que existe unha serie de postos na primaria de difícil cobertura e, polo tanto, establecer estímulos para que se podan cubrir e, ao mesmo tempo, eh, solucionar as inconvintes temporais de aqueles postos que están efectivamente cobertos eh, É dicir, non están vacantes, pero eh, de feito non están por diferentes circunstancias, eh, debida sobre todo a baixas ou ausencias prolongadas, eh, que ao final o que supoñen tamén é que eh, para ter unha atención primaria que atende eses pacientes hai que arbitrar algún tipo de solucións. Por tanto, o Goberno Galego vende a aprobar na súa reunión de hoxe un paquete de medidas neste sentido, que son subidas retributivas e de melloras da primaria que, insisto, están avaladas eh, polo acordo unánime das forzas sindicais na Mesa Setorial de sanidade. Rueda tamén anunciou un investimento aprobado no Consello de 6,5 millóns de euros para a contratación da subministración sucesiva das vacinas Zóster e a meninxite B a partir de dous meses de idade. Pero supoñía un esforzo importante para os pais que a partir de agora vai ser eh, asumido dende a Xunta de Galicia. Calculamos que alrededor de 15.000 nenos e nenas desta idade recibirán eh, poderán beneficiarse desta gratuidade que xa que as a Xunta de Galicia este custe, xa digo, eh, vacina frente a menisite B. Eh, recordo tamén que había o compromiso, e se materializará tamén antes de final de ano, de introducir dúas eh, novas vacinas no calendario infantil, eran a, da, da, a do virus do papiloma humano a todos os varóns de 12 anos, e analizará tamén, e a antigripal tetravalente para os nenos de entre seis meses e cinco anos. Se mantén o compromiso de incorporar as antes e final de ano. A primeira era esta, e a da Menisite, co acordo de OSE, empezan as licitacións e a nosa intención é, como máis tardar a partir do mes de novembro, que se poida estar xa administrando.